Cal é a palabra máis fermosa do galego? Cal é esa palabra da que presumen os castelanfalantes cando din: "Sí, mira, soy gallego, sé hablar gallego"? Esa palabra, descartémola xa, é morriña. Tampouco é tan fermosa, que podo dicir? Para min esta figuriña de Nern é bastante máis fermosa. Ben, agora que só quedamos no vídeo as persoas máis interesantes sobre a face da terra ou por debaixo se eres un mineiro cun salario increíblemente pobre, podemos comezar co vídeo. Fai tempo fun ao sitio cuxa identidade non revelarei para evitar problemas. Nese sitio había un papel na parede que pedía que apuntáramos a palabra máis fermosa do galego. Aí eu vin tantas bolboretas e morriñas que me entraron unhas gañas horribles de coller o bolígrafo e escribir a pura verdade nese puto papel. Grazas a Deus, acordeime das palabras de Nietzsche, o meu segundo filósofo favorito, o cal contaba que non existe unha verdade universal, e calmeime. Se algo me ensinou a filosofía é que a arte non existe, e por ende tampouco a beleza, e por ende tampouco a palabra máis fermosa, e por ende debería facer un vídeo explicando por que a arte non existe, pero pesan os collóns, así que xa veremos se o fago. De que carallo estaba a falar? A cona da palabra máis fermosa do galego. Iso, que como non existe unha verdade absoluta e imperecedeira, veño aquí a propoñer a palabra máis fermosa para min. Aínda que, claro, tampouco existe unha verdade absoluta e imperecedeira para min, co que mellor debería propoñer o meu top 5 mellores palabras xamais creadas, inventadas, expulsadas por unha boca, escritas, recordadas do galego. Posto 5. Prea. Prea ten moitos significados, pero o resto súan os collóns. O que verdadeiramente nos importa é o de persoa deshonesta ou que non merece un trato digno. Esta palabra é o insulto perfecto, xa que non está a un nivel tan baixo como a parvo, pero tampouco chega a fillo de puta. É máis ben o que lle dirías a un amigo ou o que lle dirías á túa parella de forma cariñosa. Ademais, podemos potenciar o seu efecto engadíndolle un dos collóns detrás, co que nos quedaría un fortísimo prea dos collóns, o cal tamén podemos intensificar nifrando 5 kilos de pura cocaína colombiana, collendo unha pistola ou arma similar e presentándonos na casa da persoa que queremos insultar ás 3 da mañá. Boas, eu son o Cuspindo pa riba que está editando este vídeo. Non debín escribir o guión con varias cervexas en río. Importante dicir que esta palabra está aquí grazas á miña parella, así que todos os fans da palabra prea, dadelle as grazas a ela. Posto 4. Pelar. Moitos de vos pensaredes que o verbo pelar se refire a coller unha pataca e quitarlle a monda. Ben, tedes razón, pero ten algún que outro significado que as persoas subnormais non entenderían. Un deles non o coñece nin Cristo e refírome a cando un obxecto está extremadamente quente, é dicir, que queima. É sorprendente, pero case ningunha persoa que coñezo usa esta palabra. Xa levo varias veces que me queimo con algo e digo: "Cona, isto pela", e me responden cun "Que?" Que podo dicir? É unha palabra bonita. Só a vas usar cando a comida está lixeiramente quente, porque cando o forno che fa unha queimadura de terceiro grao vaste cagar na puta que. Posto 3. Carpir. Carpir é chorar dunha maneira horrível. En principio, refírese a laiarse dunha forma moi agónica, como as aboas cando lles morre un dos teus primos yonkis de Tecnotitlán ao que non coñecías dunha puta merda, pero según elas era un moi bo primo. Se esta palabra está aquí, é polo meu avó, quen sempre que eu iba subiando ou tocando os collóns dicíame textualmente: "Deixa de carpir, hostia". Que queredes que diga? Son desas cousas que un bota de menos e é unha forma moi sutil de pedirlle a un neno que deixe de tocar os collóns. Posto 2. Hostia. Non vou mentir, todos coñecedes esta palabra e cada un ten as súas propias combinacións que usa a diario. Por exemplo, eu teño moi interiorizado o "cago na hostia" como forma oficial de declarar o moito que algo me toca os collóns. Este posto tampouco ten moita intención de explicar o significado da palabra. Todos a usades todos os días e sería a mellor palabra do galego de non ser por unha palabra moi concreta. Damas e cabaleiros, estamos no momento máis tenso do vídeo e por ende de todas as vosas vidas. Dentro deste paquete de regalo temos a palabra autodenominada como a máis fermosa do galego. Sen máis toque de collóns, procederemos a abrir o paquete. Cago na hostia, ábrete xa! Efectivamente, a mellor palabra do galego é "collóns". É probablemente a palabra que máis podo usar no meu día a día e ten unha propiedade única, e é que pode sustituir a todas as palabras do galego. Por exemplo, todas as palabras desta lista poden ser substituídas por "collóns". Prea, parvo dos collóns. Como pela o forno? O forno está quente de collóns. Deixa de carpir, deixa de tocar os collóns. Cago na hostia, cago nos collóns. Rétovos a dicirme algunha palabra insustituible por "collóns". A día de hoxe, o único problema que ten é o de quedar como un mal falado, pero se alguén ten os collóns de facerche de menos por dicir a palabra "collóns", entón saberás que se trata dunha persoa que sofre diariamente e quere pagar o seu sofrimento facendo dano aos demais, imposibilitando que se comuniquen coas palabras que lles saia dos collóns. Ou algo así. Non debín escribir este guión encocainado. Coñecedes Persoa, por certo? Sí, estou a falar dese videoxogo no que adolescentes xaponeses tentan imitar o seu heroe favorito, Kurt Cobain, para invocar uns seres chamados persoas. Ben, pois extraoficialmente esta persoa chámase Collón. A nova mascota de Cuspindo pa Riba.